Hoy podrías para todas estas, ay, me por los pelos. Un biquiño ay muy grande para os nenos en Castrelos. Estuve cheven, amigo, falaches a duras penas. Tú mandas un bicorneno, yo mando y un para as nenas. Pues eso, meu queridiño, eso dirás mo agora. Vou mandar pros profesores e tamén pras profesoras. Pois daquela agora empeza, eu agora xa contesto. E non te enrolles máis, empeza co manifesto. Empezo co manifesto, mentras a alegría non mingua. O manifesto deste ano para o noso correlingua. E a palabra da lebre, un manifesto que racha do alumnado de segundo dun colexio da Laracha. De verdad, meu queridinho, como a xente moito rí. Para facelo rapiño, por favor, comeza a ti. Para estes da Laracha, como ainda non estou canso, penso que dende aquí lle mandamos un aplauso. Ese aplauso para Laracha que fixeron o manifesto. Alumnado de segundo de ESO do IES, Agra de Leborís, da Laracha. Aplauso fuerte para eles. Edi, somos o que falamos, somos o que sentimos, o galego, o noso idioma, ya sabes que vimos de Roma. No somos galego, nos estamos de broma, anda, no seas sumiso, e pon un sorriso, por eso fala conmigo, digo. O galego é o idioma da nosa xente, temos lo que ter en mente, presente, estamos perfectamente, digo, coa nosa xente, coa xente nova, agora. Eu roubo estas palabras do meu querido idioma, repito, cho, é unha lingua que vale, talle. Non o poidemos falar na nosa terra, sempre en guerra, daquela si era. Se non me crees, berra. Asiña, fala de galego, non so do grelo do labrego. Sempre veña, colega, empeza, ou se prefires berra. Unha situación así é un sin vivir. Sempre houbo que sufrir para sobrevivir. Somos galegos de arriba abaixo, algúns dende Rianxo. Por que non me faz caso, fala ou non digas paso. Ei, neno, creste mellor camín? Lembra, tamén vimos do latín. Por que non o falas o Facebook? Queremos ler no 20. E porque tes vergoña, veña, reacciona. Fala, o nena, que non estamos de coña. Botámoste de menos, moza. E boa para todo, mola. Non sintas preguiza, veña, ti podes agora. Porque non o lemos na prensa, pensa. Se quero dicir algo, que me deixen facelo, que se escriba nos xornais en medo. Quero lelo agora. Non estás farto, eimán, de escoitar o xo castelán? Non levas paspán, irmán, que non te leven ao rego. Meu, hai que saber romper, non temos, nos temos o poder, a por el. Quero usalo na escola, dalle bola, para falar a lingua e para falar de historia, dos nomes das plantas, da nosa memoria, de fórmulas físicas, dos dereitos das persoas, das cifras de trebellos. Comenzamos a entendernos. Que faz do outro lado? Faime caso, ti ben sabes de que che falo, que diaño. Nos somos galego, non estamos xogando, apúntate a noso bando. Son, es, somos, sodes, son galego. Viva nosa idioma, viva nosa lingua. Viva nosa terra e o noso idioma.